Chuvasqueiros amarelos, unhas indicacións previas. Un pequeno tramo de 2,5 km, vale? Volvemos a subir nos autobuses, nos fan. E comenzo do camiño, ben cedo desde Bamonde a Compostela. Uns 200 lucenses formaron unha longa frecha humana para marcar o camiño norte ao seu paso polos concellos de Friol, Guitiriz e Begonte, ruta pola que peregrinos levan deixando a súa pegada máis de 20 anos cara a Santiago. É un evento cultural, o sea, realmente lo que vamos a partir de aquí para adelante, é buscar a identidade deste camiño. Un evento artístico ideado pola artista lucense Luz Darriba, para reivindicar o mantemento do actual trazado do Camiño Norte que a Xunta prevé modificar. Que siga como estaba, que era o que funcionaba ben, a xente estaba contenta, os peregrinos tamén. O camiño está ben por onde está, sin andalo cambiando. Hai outras cousas que teñen máis importancia e non se fan. A modificación da ruta mudaría a súa dirección xusto neste punto, a etapa 31, pertencente a de San Breixo en Guitiriz. Unha zona que creceu mirando o camiño e que hoxe é para os habitantes a súa principal fonte de ingreso. É unha ruína, vamos, verdadeiramente, porque hai moitos negocios, hai moita xente que vive desto. Deputados provinciais uníronse á iniciativa apoiada pola Deputación que vende aprobar por unanimidade en pleno as alegacións contra a modificación do trazado. A Diputación vai estar sempre de lado do pueblo, de realmente dos veciños. Sí, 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 el camino por aquí. Baixo o lema non perdamos o norte e portando unha estrutura en forma de frecha, o grupo percorreu a pé varios tramos que foron alternando co bus co fin de chegar ás 6 da tarde á Praza do Obradoiro. E en Santiago, lo que vamos a hacer na Plaza do Obradoiro é hacer unha flecha moi bien hechita apuntando hacia a catedral. E para unha longa peregrinación xa se sabe, as provisións fanse imprescindibles. Ainda que a marcha ao longo do camiño fíxose moito máis levadeira, con tradicións como a deste gaiteiro, tocando o paso do peregrino, o igual que sempre o fixo o seu avó.